Entre fronteiras, primeira novela da triloxía Evangélica Memoria. Fogo, fumaza e enxofre. Ao chegar a este punto do relato, non podo evitar a lembranza dun intenso cheiro a pólvora, xunto cos de suor e terra, mestura que enganaría co propio das festas se non fose porque tras del veñen bafos de morte. Tal recordo lévame as pasaxes do Apocalipse e non sei se escoller a da apertura do cuarto selo ou repasar a do toque da sexta trombeta. Vexo a morte a cabalgar nun rocín amarelo, como a morte é cérea, onde o sangue non atinxe, mas axiña reparo noutros cabalos de quimera, con cabezas de león e bocas das que saen fogo, fumaza e enxofre. Lembro logo momentos que non dou crido, identifico as pragas bélicas polas que foi aniquilada a terceira parte dos homes e penso que Deus concedeu a San Xoán unha iluminación máis ca profética para escribir ese treito dos libros sagrados. Porque nada hai tan próximo en sustancia ao que fomos vivir os encerrados nas trincheiras do Ebro.